A conta atrás para a gran final das Series Mundiais de Triatlón que se celebrará en setembro en Pontevedra comezará ao ritmo das Tanxugueiras. O Concello quere converter o izado da bandeira que se celebrará o vindeiro venres 3 de marzo nunha festa na Praza do Concello. Que vai a ser un evento deportivo internacional, o máis importante nunca feito en Pontevedra e desde logo o máis importante de Galiza no ano 2023 e probablemente tamén do Estado, non? E queremos visibilizar este evento desde xa porque queremos a máxima implicación da cidadanía de Pontevedra. O día 3 de marzo faltarán 200 días para que se celebre esta importante proba deportiva. Ademais das Tanxugueiras, haberá unha performance de Pablo Méndez e un acto institucional con representación de Concello, Deputación e Xunta. Tamén participarán triatletas de renome, como Susana Rodríguez Cacio, Natalia Castro, Pablo da Pena ou Mónica Flores. O evento estará conducido polo xornalista Rodrigo Vázquez. E con este acto queremos trasladar tamén a importancia que vai a ter a gran final das Series Mundiais en Pontevedra en setembro, non? Por moitas razóns, non? A primeira razón é porque é unha proba que vai a significar a promoción do deporte. En segundo lugar, porque vai a ter un retorno económico inmediato, non? Fernández Lores insistiu na importancia que esta proba vai ter para a cidade e para todas as Rías Baixas. Non en van está prevista a participación de máis de 4.000 deportistas. O modelo da cidade de Pontevedra tense demostrado ideal, non? Para a celebración de probas destas características, de probas deportivas, que usan toda a cidade. Poucas cidades poden cortar a cidade polo medio, utilizar o centro histórico para esas probas que son moi vistosas e que permiten que asista moito público. Polo tanto, toda a cidade vive esa proba, non? O Goberno local traballa tamén para deseñar paquetes turísticos que prolonguen a estancia dos deportistas e dos seus acompañantes. Ademais, ten previsto manter reunións cos hostaleiros da cidade para que se poidan adaptar ás necesidades dos milleiros de visitantes que recibirá Pontevedra este mes de setembro.